Hoy por hoy Ourense. Seguimos con este recorrido, no paramos. ¿A dónde nos vamos ahora? Pues nos vamos a Rairí de Veiga para saludar a su alcaldesa, Asunción Morgade. Hola, ¿qué tal? Muy buenas, Asunción. Moi bons días. ¿Cómo estamos? ¿Todo ben? Todo ben. Bueno, aí está E con sol, así que ben. Bueno, esto se agradece, xa estamos pensando no verán, precisamente hai que comentar dese campamento, non? Para os rapaces e rapazas que se acollen as vacacións. Sí, así é, pois esta semana xa se van de vacacións os nenos e dentro do Concello de Rairiz pois vamos facilitar un campamento de verán maravilloso todos os días de luns a venres, de 9 a 2, para que poidan seguir disfrutando, xogando e aprendendo xuntos, que pasen un verán entretido. Bueno, falamos dese campamento de verán, é importante, non, para axudar as familias, esa conciliación que non é doada. Sí, eso é, tamén para fomentar a conciliación da vida familiar e laboral, xa que os nenos pois están de vacacións, pero os pais non teñen tantas vacacións como os nenos, entón, bueno, dentro do Concello de Rairiz, pois vamos facilitar o máximo posible. Bueno, tamén falamos... Sí, tamén falamos da piscina, non? Sí, tamén xa estamos cos últimos detalles e coa posta en marcha da piscina municipal. Durante os meses de xullo e agosto teremos aberta todas as tardes, e o fin de semana, dende a última hora da mañá e toda a tarde tamén poderán disfrutar da piscina por un prezo de €1. De outros temas tamén de actualidade, estades con diferentes obras no Concello, neste caso importante tamén o aforro enerxético con ese cambio do alumeado a LED, non? Diferentes povos do Concello, os que faltaban. Sí, hai unha serie de povos no Concello que faltaban. Dende a última vez que se fixo o cambio de alumeado, foron quedando por último, e bueno, alrededor do mes de setembro, pois xa vamos ter todo o Concello cambiado e vai mellorar, dende logo, a luminosidade. Asunción, xa que falamos contigo, hai máis temas nos que estedes agora mesmo como entidade local traballando? Sí, estamos rematando tamén unha obra do Plan Urbe da Xunta de Galicia, que é o condicionamento da Praza da Igrexa de Rairí de Veiga, tamén entre os meses de agosto e setembro quedará rematada, xa que non se pudo continuar polo mal tempo antes, da que estaba bastante inundada. E logo temos xa tamén o remate da terceira fase da nave municipal e o remate do local social de Lampaza. Serían as obras máis importantes no que queda de ano no Concello de Rairiz. Estes días estamos moi atentos ás treboadas. Hubo algún problema no Concello de Rairiz? Non, afortunadamente onte en Rairiz non choveu, de momento pois nos vamos librando das treboadas. Bueno, alcaldesa, pois a disfrutar do verán, que disfruten os rapaces dese campamento. Aínda se poden anotar? Sí, estamos xa cas últimas prazas, porque quedan moi pouquiñas prazas, pero aínda se poden anotar. Cantas prazas ofertades este ano? Ofertamos 20 prazas. Bueno, pois pero poden facelo por quincenas, hai nenos que fan por quincenas, outras están de vacacións, por días soltos, que lle damos a alternativas. En todo caso, os máis rezagados que apuren. Que sí, que apuren, porque xa mañá vamos pechar inscripcións, que xa non nos quedan prazas. Moi ben, pois nada, moitísimas gracias como sempre, Asunción, e que teñas un bo día. Moitas grazas a vos. Gracias, ata logo.